A maioría agardaremos algo máis para prender as luces e decorar os nosos fogares pro Nadal. O da decoración é un dos gastos que asumimos nestas datas, aínda que a maior parte do presuposto destinámolo ás comidas. Vendo a evolución dos prezos, podemos adiantar que será un Nadal caro. A decoración dos comercios e os produtos do supermercado indican un Nadal inminente, pero o pensamento da maioría aínda está nos gastos do día a día. No entiendo cómo la gente puede tirar con un salario mínimo, porque esto es increíble como va todo. Encher a cesta da compra é cada vez máis caro. O prezo medio dos alimentos aumentou un 2,5% no que vai de ano, pero a suba é moito maior en produtos básicos como os ovos e a carne. Coa mirada posta nun presente de prezos desbocados, preguntamos á xente polos gastos futuros do Nadal. Vai ser complicado, porque se suben aínda máis os precios, cos precios que hai agora, sabes, vai ser complicar un pouco máis. Son unhas datas moi conflictivas onde todos queremos facer unhas comidas un pouco máis especiales ou distintas e claro, eso encarece moitísimo o tema da alimentación. Unha tableta de turrón de chocolate pois ronda os 5 euros tranquilamente, pareceme moitísimo, a verdade. Os polvoróns outro tanto, pois tamén moi caro. Estímase que os fogares españois han gastar un 30% máis nas comidas das festas por mor do encarecemento dos alimentos. Para minimizar o impacto, o peixe e o marisco empezan a ocupar conxeladores. A semana anterior e sobre todo esta semana vendín moito camarón e xa moita centola pa congelar, sobre todo o camarón que congela moi ben. Compraré antes e congelaré. Ahora ya dentro de unos días empiezo a comprar. Y después es un disparate todo. Hay que escoger un poquito, me gusta comprar cosas buenas y luego hacerlo las cosas más en casa y se acabó. Hai outros gastos inevitables a ter en conta. Cada familia destinará unha media de 500 euros pros agasallos. Será un Nadal caro que podemos intentar contrarrestar fuxindo das compras impulsivas e aplicando os consellos habituais das asociacións de consumidores.